Falase, lo que se fala en praza.gal Aquí pasou o que pasou, hai case 40 anos que celebre a celebre afirmación de Manuel Iglesias Corral sobre os anos nos que a dereita galega se traizou a si sí mesma e o seu presidente da xunta, Gerardo Fernández Albor serven para resumir uns determinados feitos políticos no noso país Aquí pasou o que pasou e sabémolo todos, resumida Iglesias Corral no Parlamento El fora un republicano, participara nos traballos de elaboración do primeiro Estatuto de Autonomía nos anos 30 do século pasado e despois da ditadura comezou pola UCD e acabou en Alianza Popular de Galicia o que non lle impedía pois, reivindicar, por exemplo, a memoria de Alexandre Bóveda como compañeiro e tamén como mártir Se cadra a súa biografía e tamén un borrosumo resumo de que aquí pff, pasou o que pasou O dito, pasou o que pasou daquela e pasou o que pasou o pasado 18 de febreiro deste 2024 O Partido Popular, xa sabedes, logrou aquí La mayoría absoluta a primera, con Alfonso Rueda como candidato a presidencia, e a oposición continuará liderada por un BNG que rompe su teito electoral por segunda elección consecutiva hasta lograr 25 escanos. Un parlamento completo, o PSDG, que sufrió un duro descenso y e quedó con nueve diputados, y e hay también un diputado de democracia urensana que entra, pero no decide en un determinado gobierno, que era o que aspiraban. Pero o resultado das eleccións galegas deixou algo máis que esas cifras principais, que obviamente son as máis importantes, en tanto que supoñen a consecución do goberno pro PP, e supoñen, polo tanto, que non haxa cambio, ese cambio do que tanto falamos. Deixou nos, por exemplo, victorias da esquerda en xeral e do BNG en particular nos barrios máis mozos do país. Falamos de barrios como Navia, en Vigo, ou como Novo Mesoiro, na Coruña. Lugares cara os que non sempre ollamos todo o que deberíamos, polos que pasea moita xente moza, nos que hai moitos máis nenos e nenas dos que estamos acostumados a ver barrios nos que convén deterse. Eu son David Lombao. En este novo episodio do Falase, o primeiro despois das especiais electorais, imos coñecer un pouco máis da realidade deses barrios nos que houbo non pouca xente, e isto pode de lo creer, que o pasado 18 de febreiro, por unhas horas, chegaron a pensar que a vindeira presidenta da Xunta se ia chamar a Ana Pontón. Do que se fala en praza.galo. La semana pasada, Vanessa Vázquez y e Miguel Pardo, compañeros de redacción de Praza.gal, estuvieron en Navia, en Novo Mesoiro, para falar gente, para comprender un poco más esa realidad en la que se registraron unos resultados absolutamente históricos. Pero venga, Vanessa, Miguel, muy vas Buenos días. Cando falamos de históricos, que é algo que se utiliza moito, non sempre con, con, sentido, falamos de que o bloque nestes barrios de Vigo e da Coruña, da Coruña e de Vigo, non baixou do 40% nas meses electorais, que é unha maioría das meses electorais. Proponernos en contexto, digamos que o bloque aí actuou en boa medida como actuou o PP no resto do país, neses dos barrios que tamén son bastante semelhantes entre sí. Imos conversar precisamente por aí. Co, como son eses dos barrios? Bueno, Navia e, e Novo Mesoiro son, como distí David, os barrios moi parecidos. E teñen como 20 anos de historia, creceron os dous eh, digamos, o Aveiro das últimas grandes políticas de vivenda protegida en Vigo eh, en a Coluña, e na Coruña, e é unha característica que, que define tamén a súa veciñanza. Eh, xente moza, eh, nacida mayoritariamente a finais dos 70 e dos 80, con fillos pequenos, e, e unha, unha, das cosas que sorprende, polo menos a min, o ir a Novo Mesoiro, é que é casi imposible atopar unha persoa xubilada, de feito non, non vinga ninguna persona maior de 50 anos nunha tarde e, e o que é normal en calquer outro barrio da, da Coruña e de moitas outras cidades, aquí é o, o, o extraño. Si, sí, no caso de Navia é unha cosa moi similar é un barrio obreiro que xurdeu pois hai pouco máis de 20 anos e sempre chamaba moita atención porque sempre pois, había moitos carriños, moitos embarazadas e agora o que se ven son os parques enchidos de, de rapazada e é un barrio con moita, moita forza e onde sempre se votou socialistas sempre se votou PSOE pero bueno, desta as cousas cambiaron que tamén que son é barrios tamén é significativo digamos que son barrios novos, barrios de tradición progresista, por así indicilo, pero de algunha maneira se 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 concentrou, non, electoralmente, e, e ademais, pues, cunha socioloxía que se mantén, non moi moi moza, diciste agora Miguel. Claro, porque eh o voto, todos sabemos que está moi marcado pola idade en Galicia especialmente, e aquí claro, a media de idade dos barrios rol rondos 34 anos, eso supón 14 menos que, que, que a media galega e 10 anos menos que, que das propias cidades, no? que de Vigo e eh, eh, da Coruña. Ademais, son eh, pequenas cidades na periferia. Son, son claro, na ten 10.000 habitantes aproximadamente, no Bomesoiro, pois pues, entre 7.500 e 8.000. Claro, son, son, son pues, como pode ser calquera vila e, eh, e que estaban moi separadas da cidade e que agora teñen tamén eh, máis conexión. Son casos especiais que se dan noutros sitios, pero que ademais neste caso son moi, moi, moi parecidos, que sirven para analizar, porque sendo das dúas principais cidades de Galicia, son barrios moi semellantes en casi todo. Ese é outro punto tamén interesante. Moitas veces dedicamos moita enerxía a saber como, como se vota as vilas, non? E resulta que temos pois tanta xente ou máis xente nestes barrios que, que moitos concellos en galegos. Estivestes, Vanessa, Miguel, falando A xente, xente xa decides, máis ben moza, xente de profesións, de tipos de vida, pois dispares, en da que teñen pois, moitos trazos comuns, evidentemente, e son persoas, podemos lo ler na, na, reportaxe que está publicada en praza, as que non lles custou especialmente falar de política, nin explicar por que optaron pola esquerda, como apuntabas Vanessa antes, pola esquerda, por outras opcións da esquerda en outras ocasións, e agora, mente, e agora en estas eleccións, concretamente, sobre todo polo bloque. Sí, eu falei con, con varias persoas e Eh, en xeral, eh sí que houve un trasvase de votos e e persoas de diferente eh, profesión, digamos, por exemplo, unha traballa nun banco, quero dicir, sector financeiro, non é que sexa es pois pues, eh, típica persoa de eh traballadora proletaria, pero ten claro un ideario que que está vendo os exemplos un pouco na selección xerais que está pasando eh que pode que das eh, contraprestacións que poden eh, quizáis acadar os partidos eh, nacionalistas eh, con, con eses exemplos pois pues, tamén cambiou o voto Dixo, bueno, eu unhas locais voto que voto pero para o caso das, das eh, eleccións galegas pois pues, quizáis vamos a optar por unha opción nacionalista que, que, que poida pues, eso, conseguir cousiñas para, para a terra tamén que é unha derivada interesante, non? Opta por unha opción nacionalista, por unha opción soberanista, pero non tanto en clave identitaria, senón en clave máis pues, material, no. por así dicilo, non? Sí, completamente, porque non é non é que estea en contra, pero tampouco é a prol dun nacionalismo nin a nivel idioma, nin igual de unha autonomía máis máis exacerbada. Simplemente, pois, pues, ten un ideario de, nese, nese ámbito máis da esquerda cara a pedir cousas para, para Galicia. E, nese caso, hai en, atopei varios exemplos eh, de persoas que cambiaron cara, cara ao bloque, tamén pola campaña que fixo o propio bloque, porque foi moi ilusionante e, e viron pois, unha posibilidade de cambio. Había moita ilusión no barrio de Navia. Eh, falamos de condicións materiais. En Novo Mesoiro, Miguel, tamén é unha, unha contorna na que as as cousas de comer, que se so dicir de moitas veces, non? É a reivindicación de, de de das cousas de comer, das condicións materiais, marcan moito a historia do barrio e parece que marcan moito o voto tamén, non? Si, sí, e non tanto cando dicías antes, non, que que non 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 receitaban falar de política, non é tanto de falar de partidos, sino que a política é unha cuestión que non, non se plantea A política está no, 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 seu, no seu barrio, porque, claro, desde o principio, desde que se creou o barrio, eh, xa houve unha asociación veciñal, cando había só 10 edificios, hai que ter en conta que agora hai máis de 80, eh, non tiñan colexo, que o colexo ten 4 anos de vida, tiñan, os nenos tiñan que ir eh, un barrio moi lonxe, a mobilidade era moi difícil, ahora é máis fácil, pero segue vendo problemas, o centro de saúde non abre polas tardes, quero dicir, ao final, eh, é, é unha cuestión, é política, ainda que non falen de partidos, é política, porque ao final, como decían eles, ademais, parte dos problemas dependen da xestión da xunta, porque en sanidade e en educación, que foron dúas das cousas máis eh, para as que tiveron que loitar máis no Bomesoiro, pero ao final depende da xunta, bueno, e eles explícanse que, que, que é o normal que, que gaña a esquerda polas condicións sociodemográficas e porque ao final eh, os seus problemas, como dín eles, como dicía o presidente da Asociación de Veciños, son comuns, son problemas que están socializados porque todos teñen a mesma franxa de idade, todos teñen pequenos e todos teñen os mesmos problemas. E iso eh, coincidían varios en que en que é importante a hora de que de que falan moito de política, en da que moitas veces non se decaten de que é política, pero falan de política. Teñen un grupo en Telegram que, so, bueno, marcou un pouco, porque teñen un grupo en Telegram que ten 1.500 persoas que están activas. Eu ten 7.500 persoas. É es dicir, estamos falando de un porcentaxe altísima de poboación que está vinculada a redes sociais, que se entera das cousas polos, polas redes sociais, polo Telegram, polo WhatsApp. Digamos que é un barrio moi activo, moi activo políticamente e socialmente. Falamos de problemas comuns dentro de cada un dos, dos barrios, pero tamén nun contexto no que mellor estamos moi acostumados pois pues, a, a contemplar cada unha das cidades galegas por, por, separado, non? Darse tamén un pouco aquí, aquilo con todas as distancias, son que comentaba Xurxo Souto hai tantos anos de Vigo e a Coruña son a mesma cidade, ben, non son a mesma cidade, pero sí que podemos ver un retrato moi semellante en dúas zonas nas que, digamos, son o futuro da Coruña e de Vigo, non? Falades de sanidade, de educación, de xente nova que ten que que que, que é consciente de que ten que reclamar, pois, pues, por exemplo, un centro de saúde ou un colexio, non? Digamos que se cadra hai máis proximidade da que poderíamos pensar tamén de cara a unhas eleccións. Sí, hai, hai trazos comuns, hai. Eh, tamén no caso que decía Miquel da Sanidade, tamén eh, me comentaban que os un dos dos ámbitos que que tiña o o bloque no seu programa era pois pues, eh, descentralizar o as, a sanidade, o servizo de urgencias para facelo máis próximo, máis de proximidade a través dos PACs en Avia. Son esas propostas que pois pues, que en realidade eh, dalles igual se veñen dun partido máis de esquerdas de que vos o PSOE, o que sexa o bloque, eles, o que queren son melloras para o seu barrio. Entendo que tamén é unha, unha, po, unha poboación eh, progresista, eh, moza, que o que queren son melloras é eh, seguir facendo a súa vida no seu barrio e e mirar cara ao futuro. E entón, por aí, poden ir tamén as cousas a nivel político, eh, a, verá ver que estar moi atentos. Falábamos de, de que valoraron pues, que en este caso o BNG falase das cousas de comer, das, das conexións materiais, de que houvese uh -huh. unha expectativa de, de conseguir cousas para Galicia, polo tanto tamén para as súas cidades. Tamén se melle, tamén vos comentaban, eh, podemos ler nesa reportaxe, que influiu o xeito en que o BNG se presentou ante o electorado. Creo que non hai ninguna dúbida, non, de que o bloque é o bloque de sempre, pero non exactamente ou polo menos non se presenta da mesma forma, polo que podemos ler nesa reportaxe, valor moito, pois como Ana Pontón e o resto de candidatas e candidatos se presentaron, a imaxe que deron, pois semella que nestes barrios nos que está, pois unha parte importante do futuro do país, funcionou e e, e valorarono moi ben. Si sí, a a min eh, coincidiron algunhas persoas en dicir que, que o resultado non era unha sorpresa, pois porque o bloque en Novo Mesoio partía de porcentaxes xa importantes nas autonómicas, non tanto nas municipais, pero sí que creen que, que a campaña foi clave porque a consideran, eles din textualmente, máis, máis moderna ou máis urbana, non sei como, como definilo, pero que sí que, que incluso a imaxe da Ana Pontón que, que como que chamaba máis a atención a xente da súa franxa de idade, non? E, e non no me pasou só neste barrio, eh? outros barrios que conozo de, de, de tradicionais ou de xente traballadora, houve un cambio de voto que incluso de xente non tan nova por, por, la, por la candidata, eh? decían expresamente, non? Pois, pois porque parecía unha persona pues, moderna, afable, que se centraba eso, nos problemas reais, falaba moito deso, de, de que foi unha campaña na que se falou moito de problemas eh, cotiás, digamos, que teñen no día a día eses barrios e outros moitos barrios, a sanidade, a educación, a mobilidade, a dependencia, e eu creo que eso marcou resultados nestas zonas porque cando vas falar con eles todos coinciden. No caso de Nadia había... Vanessa, tamén dicimos que sí. podemos velo no, no, no propia reportaxe que non é só so que houvese moito voto bloque, senón que houve moita suba de voto bloque respecto a outros procesos electorais e, ademais, podemos intuir que o bloque conseguiu sacar moita xente da abstención. Non, non sei sé se si hai un, digamos, sí, unha combinación sí. de factores aí. Si, sí, a abstención en 2020 foi do 34% e nestas eleccións foi do, do 24, con 4, o sea, foi unha unha paisada da, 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 ascensión moi, moi alta e E sí que había moita ilusión. Había unha cousa que me comentaba, unha anécdota, foi que había tanta, tanta suba e tanto, tan bons resultados para, para o bloque nas, nas mesas de Navia que había xente que pensaba que xa estaba feito o cambio. O sea, que estaban vivían nunha realidade que decían, bueno, pues agora xa o goberno é para bloque e que levaron unha sorpresa moi grande cando en realidad logo viron o que pasaba en de Galicia, porque claro, estos son como uns reductos, ou sea, son ego bastión de, do bloque foi eh, en esas eleccións, foi Vigo e foi Navia e foi Gamo Mesoiro eh, e... Eh, a xente que estaba ali, pois, pues, levou moita sorpresa eh, pensar que, en realidad, pois, pues, non, non se deu o cambio. Eles estaban convencidos, eh? Claro, no sentido que eu entendo que se si está nunha, nun colexo electoral no que só, entre aspas, hai en papeletas do bloque, non? E hai esa, ese sí, dominio sí. esmagador, digamos, que o bloque actuando, pois pues, como actúa o PP en moitos, eh, moitos lugares de Galicia, con porcentaxes, pois, pues, que se chegan, chegan a superar o 45%, non? E non vai do 40 e tantos porcento, pois, pues, eh, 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 é eh, rechamante. E, ademais, hai que ter en conta, e ti tamén o, o, mencionas, non? E tamén o fomos observando durante a propia campaña, que, que o efecto do bloque en Vigo se dá nun contexto, non descubrimos nada novo, no que estamos falando pois, dunha cidade no que o, o dominio do Partido Socialista con Abel Caballero en eleccións municipais é absolutamente esmagador e, ademais, Abel Caballero se implicou moi activamente nesta campaña electoral. Sí, Abel Caballero implicouse moito, eh, non ofixo noutras eleccións. Eh, en esta sí que ofixo, Abel Caballero leva 16 anos eh, gobernando en Vigo non a unha broma, e está gobernando con un porcentaxe de votos de, do 60%. O sea, non, non, non hai comparación con, outro fenómeno. Eh, mas, eh, neste caso, sí que deu un trasvase porque estamos noutras eleccións, non son as locais, e a xente vota na clave na que vota. Non, logo para os locais saberemos o que pasa. Bueno, que ainda queda. Pero neste caso, mira que ainda tivemos as locais aí pouco das eleccións municipais, e a xente revalidou a caballero con, moito, con moita diferenza, máis no, neste caso das, das galegas. houve un trasvase, pois eso, as mesas, as seccións se subiron, o, o, bloque subiu da orde do 15, 14, 17% en algúns, e proporcionalmente o PSOE pois, baixou un 20%, un 12, un 15, depende do, do lugar en concreto. Podemos ver tamén aí se cadra elementos comuns, non? Nas eleccións municipais, pois pesa máis Abel Caballero dicindo que hai que ter máis investimentos para Vigo, que Vigo ten que medrar, que Vigo ten que ter mellores conexións, as cousas de comer, non? Que dependen do Concello, e agora, pois, de alguna maneira, as cousas de comer que dependen do Goberno Galego e da Xunta, e daí tamén podemos ter algunhas claves pro crecemento do bloque. Lendo esta reportaxe, lendo esta, esta análise que fixeste, e, e, e o que estabas comentando agora, Non sei se si, se estes barrios, se si crees que poden ser tamén unha oportunidade para contar ou para chegarnos o que sucede nas cidades galegas doutra maneira, para contar as cidades galegas a si sí mesmas e o resto do país doutra maneira para entendernos máis alá de relatos que todos y todas estemos presentes mediáticamente, sobre todo en de medios de comunicación, pues muy potentes, no que se media que las ciudades galegas son mosaicos de, de sucesos, de truculencias, de narcopisos, de ocupas, de protestas contra los concellos que casualmente están gobernados por, por formaciones políticas de izquierda. No sé si también sé, pues, o que ha sucedido en Navia o en Nuevo Mesoiro o en otros barrios, nos puede dar también, primero, un toque de atención a los medios de comunicación. aquí está sucedendo algo que non estamos contando, que non estamos atendendo, e por outra parte, non sei se tamén pode ser un, digamos, un, un golpe de realidade cara a estes relatos que poden levar a que alguén, pois, non sei, de Santiago ou de Lugo ou de Ourense diga, eu non vou a Coruña nin de broma, eu non vou a Vigo nin, nin, convidado, porque resulta que son sitios de caos, de, de, de sucesos e de cousas terribles. Bueno, é, é que, a ver, as, as, a pura estadística xa di que non é a realidade o que moitas veces non digo que se conte por sistema, pero sí que a veces é o máis destacado ou que se pongo titular máis grande, por decirlo así. Pero as estadísticas de, bueno, pues de delincuencia ou de ocupación ou de tantos outros datos non, non, non se corresponden co que moitas veces se di. E estes barrios, ademais, pasalles que, claro, están moi afastados do centro. É dicir, non hai unha cámara pendiente, non hai unha radio cerca sempre. Para que se conte algo destes barrios, pues, ten que pasar algo, te, hai que ir ali ou ten que haber unha protesta importante por alguna razón, e ademais a mi gustaría tamén decir que en estes barrios creo, creo que pasa en Navia, pero pasa tamén moito en Novo Mesoiro podes analizar un pouco a realidade casi galega, porque Novo Mesoiro é un barrio que ten a parte nova, con miles de personas novas xente traballadora, moza ten unha parte rural eh, que a pouco que queda na Coruña onde o voto reproduce tal cual o rural de Galicia, ali o PP sacou máis votos que o resto de candidaturas xuntas. Incluso ten unhas mesas electorais situadas xa na Zapateira, que pertenecen a, a Novo Mesoiro, pero que son a parte, digamos, de chalés, de adosados, onde aí o PP, tamén a dereita, digamos que eh, multiplica por casi tres, me parece, a, a, os votos da Esquerda no que Mesoiro. Que a veces non só é que nos dean unha unha clave sobre o que pasa nas cidades, sino que é un reflexo moitas veces da Galicia real, quero decir, do que podría pasar en, en el Lugo, en Santiago, en Ourense e moitas vilas que teñen estes componentes de rural, urbano, case traballadora, chales adosados, bueno, que, que, que nos sirve para, para analizar moi ben eh, o resto do, do país, creo. eu no caso de Vigo, Vanessa, non sei se tamén nos pero un relato máis alá, máis alá das luces, non? Por, por resumilo todo, digamos, de maneira un pouco simple. Eh, temos un, un relato moito máis complexo das, das cidades, moito máis rico e moito máis real, seguramente. Sí, como sei relatos tamén hai que, hai que e hai que querer poñer a énfase onde, onde se pon. Eh, claro, chama máis atención os, os crimes, porque sí que é certo que nos últimos días tamén en Vigo uh, eh asistimos a a a sucesos a, a feitos desgraciados, o tema do halo, eh apareceu tamén un un cadáver nunha maleta, o sea, hai moitos titulares que son negativos, pero logo tamén hai eh fenómenos e aspectos que penso que compre compre analizar e para iso estamos tamén os medios para para falar destas cousas que que son de interese e que sempre se di que Navia é unha cidade dentro de, de outra cidade e cada vez se sí que oi máis, porque temos os dato, o dato dos 10.000 habitantes aproximadamente, pero está a crecer. Ainda agora aprobouse outra urbanización, o pau segue a medrar, vai. A, o objetivo é chegar aos 20.000. O xa sea, que é iso? É iso outra urba. Hai concellos en Galicia moito máis pequenos. Eh, e si sí, sí, que hai que estar moi atentos a que, o que está a pasar, porque por aí pues, é como un pequeno experimento que pode logo estenderse o, o resto da, da cidade. Pois xa lo comentábamos hai uns días as socias e socios de, de praza.gal que temos xa nos autoimpuxemos deberes de, de estar máis atentos ao que sucede tamén nos barrios das nosas cidades para contalo, para contarlos as propias cidades e para contalo tamén o resto do país. Vanessa Vázquez, Miguel Pardo, compañeros de praza.gal Moitas grazas. Moitas grazas. Gracias. Lo que se fala en praza.gal Pois esa reportaxe de, de Vanessa Vázquez e de Miguel Pardo teve la completa, como a sempre, en praza.gal con ela, quixemos poñer cara, poñer voces a as cifras, os números e os mapas, cos que tamén estamos tentando entender mellor como votamos o 18 de febreiro todos os resultados dentro de resultados xerais que xa sabemos cales foron, non? Esa maioría absoluta do Partido Popular. Dende a propia noite electoral, o noso compañero Marcos Pérez Pena está precisamente debullando todos eses datos. Marcos, moi boas. Buenas, David. en estes días, pois, pues, pois, pues, eh, achegando moitas pezas informativas, estas que hai que mirar con calma, con moitos mapas, con moitos gráficos, con moito número para entender mellor, indo, digamos, do, do macro ou micro, non? Do que pasou no conxunto do país ao que pasou, pois, pues, en cada barrio, en cada, en cada mesa. Empezando polo máis amplo, fixamos un percorrido concello a concello, porque o resultado, reiteramos, pois, pues, xa sabemos cal foi, non? Pois, pues eses 40 deputados do, do Partido Popular, que finalmente ni nisiquera se moveron co, co voto exterior, pero pero que non foi un resultado homoxéneo, por moito que se queira presentar así, non, digamos, a grandes trazos, por exemplo, o PP pois medrou fixose forte, non, por exemplo, na provincia de Pontevedra, o BNG medrou nas áreas metropolitanas, con fenómenos como os que vimos de comentar tamén nos barrios das de algunhas das principais cidades, e o PSDG, pois, por exemplo, dentro de do mal resultado xeral, dentro do pau forte que levou, resistiu e mesmo medrou un poquiño en Lugo, de onde era o, seu candidato, non moitos fenómenos dentro dese de cadro máis xeral. Sí, eh, analizando os datos por concellos, eh, vemos que hai moitas Galicias. Non? É decir, evidentemente non son os mesmos os resultados nas cidades que na zona rural, pero mesmo dentro das cidades hai diferenzas e tamén dentro das zonas máis rurais ou, ou, ou menos urbanas. Non? Eh, nos publicamos moitos mapas, sempre comenzamos por un mapa que que non é o máis informativo, pero que hai que publicar, non? É decir, o, o do partido máis votado en cada, en cada concello, en este caso Como ven sucedendo habitualmente, eh, Galicia é o azul PP, non? É dicir, o PP volveu a gañar en en prácticamente todos os concellos, eh, penso que 13 que levou o bloc, e eh, uns pouquiños que levou o o PSDG pero máis alou dese mapa xeral, non, de, do, da forza máis votada, eh, hai outros mapas de tanto mm, a, da, da, da forza de cada candidatura en cada concello, como sobre todo da evolución con respecto de 4 anos, que nos dan máis información, non, máis información sobre todo sobre onde gañou máis, onde subiu cada partido, onde perdeu cada partido, eh con con con, con, con interesantes. Porque por exemplo, vemos que pues, efectivamente ese dominio do Partido Popular eh xeral, non? Eh, pero por exemplo, é significativo mm, a, o descenso nunha das provincias que estivo forte, pero por exemplo, no que non foi eh, algo tan tan forte, non? Pois pues, en Contorras, por exemplo, da provincia da Coruña ou mesmo no, no interior de Ourense, non? Eh, onde o Partido Popular tivo menos apoio porcentual, evidentemente, porque aumentou a participación e, por lo tanto, os votos absolutos eh dentro dun dominio xeral, pois pues, en zonas nas que se lle presu supón non? unha maior fortaleza, pois, por exemplo, Lugo, non? tamén houve aí un, un descenso que se cada ten que ver, ou non, pois, co, co orixe dos candidatos de, de BNG e, e PSDA. Claro, vendo aí o mapa de evolución do, do Partido Popular con respecto ás eleccións do 2020, vemos efectivamente como en boa parte da provincia de Lugo o, o PP baixa, pero non así na Mariña. Non? Na Mariña, por exemplo, o PP sube en, en presentaxe de voto, algo que podemos ligar en parte ao ah, que sucedere catro anos porque boa parte da Mariña eh, votou confinada, non, pola pola pandemia de Covid, pero vemos tamén como eh aínda que na provincia de Coruña o popular tivo un moi bo resultado, eh en moitas zonas e moitos concellos baixou, eh e eh, moi especialmente na zona centro da provincia, non, tanto a zona de Arzúa, Melide, eh de Ordes, de Carballo, eh e ese descenso é aínda máis claro eh no centro da provincia de Ourense ou na comarca eh que rodea, a área metropolitana que rodea a cidade de Ourense. E aquí seguramente eh, temos que contar co factor da irrupción de democracia orensana. E, en cambio, vemos como o PP tivo un extraordinario resultado na provincia de Pontevedra, non? con extensos importantes en moitos concellos, e tamén, curiosamente, no sur da provincia de Ourense, no, no, no sur leste, digamos, eh, na zona de Berín, onde mellorou moito a, o, o seu resultado. E, Indo a outros partidos, pois vemos como o Bloque, dentro do seu gran resultado en toda Galicia foi especialmente bo na área de Vigo da Ría de Vigo, onde, onde foi o máis votado na área metropolitana, metropolitana, de Vigo en xeral, pero tamén na área metropolitana da Coruña, ou tamén en Ferrolterra, non? ou tamén eh, en Santiago, comarca, eh, nos seus alrededores. Non? Vese que o bloque mellorou moito, especialmente nas áreas metropolitanas, non? Nese, nese, voto urbano, que a súa vez tamén é o voto eh, máis novo, non das persoas máis, máis novas e, eh, e como dicías, pois o do PSDG dentro do seu mal resultado xeral eh, sálvase a, a, a provincia de, de Lugo e no outro extremo ten os seus peores resultados en cooperación co 2020 tanto na provincia no conxunto da provincia de Pontevedra, pero sobre todo no sur na, na próxima Vigo e tamén na provincia de Ourense Eh, tanto pola erupción de democracia orensana, pero en xeral tamén pola, pola competencia de, do BNG, sobre todo. Na campaña electoral falouse moito da importancia para a esquerda de mobilizar o electorado urbano, non de sacar da abstención o electorado urbano que si vota e vota a esquerda pois, noutros procesos electorais, municipais ou, ou xerais. Eh, deste de días pasamos pois, contando que cando menos en parte semella que, que as forzas da esquerda conseguiron ese obxectivo, pero a cuestión é que o PP tamén conseguiu mesmo máis mobilizar a, a súa base por exemplo nas vilas medias non onde houve unha forte mobilización do electorado do Partido Popular Sí, nas nas semanas previas ás eleccións, eh dicíamos que a participación iba, iba a ser fundamental. Eh mesmo ou, houve quen algún politólogo ou expertos que, que cifraron nunha cifra de participación determinada, penso que era 65%, eh a partir da cal, a vitória da esquerda era era posible. Finalmente a participación foi mesmo superior a 64%. Eh a esquerda mobilizouse, eh, o voto urbano mobilizouse, o, o voto novo das xiacións máis novas mobilizouse eh, pero semella que tamén se movilizou o voto conservador, é dicir, eh, eh esa movilización que se foi a PAN, eh seguramente foi un pouco máis importante na na esquerda ou nas zonas urbanas ou o novo voto máis novo, pero penso que todos os grupos se mobilizaron eh, e aí está o, o gran resultado do do PP. Dentro desta deste gran resultado que tivo o PP eh, é certo que nas cidades as, as esquerdas conseguiron reducir as distancias, ou máis ben aumentar as distancias con respecto a, a OPP, as dereitas, eh, en relación a hai catro anos. Eh, as esquerdas gañaron por máis de 40.000 votos nas, nas sete cidades, pero eh, noutros ámbitos eh, de Galicia a A vantaxe, da, vantaxe do PP volveu ser moito máis importante que esses 40.000 votos, garantíndolle a vitoria. Si sí que é certo que a mí me chamou a atención non tanto um, que, as, que as que a esquerda uh, aumentase moito o seu voto nas cidades, fixo en, en máis de 30.000 votos, como que tamén o PP conseguiu un moi bo resultado nas cidades. De feito, hai varias cidades nas nas que mesmo mellorouse o seu resultado porcentual e, e sobre todo en votos con respecto de 4 anos. Tamén me chamou a atención que nas, nos concellos menos poboados, de menos de 5.000 habitantes, que podemos identificar coa máis rural, a esquerda sí conseguise reducir distancias co, coa dereita. A, a dereita aumentou un poquinho os seus votos, pero a esquerda aumentou en máis de 10.000. En parte o problema puido estar, como dís, nesas vilas medias, non? neses concellos entre 5.000 e 20.000 habitantes, nos que a, a dereita aumentou moito a súa cifra de votación e conseguiu manter as distancias co esquerda. Non? Eh, en realidad, en todos os ámbitos, houve máis votación, o que dá de conta desa movilización en, en todos os sentidos nestas eleccións. E seguimos os barrios das principais cidades por baixar o círculo tamén do, do retrato que comenzábamos este programa. Eh, vemos que os números pois ratifican non as impresións que tivemos que tiveron os compañeiros a Pé Rúa, na Coruña, en Vigo, neses barrios de Navia de Novo Mesoiro e tamén en moitos outros, porque o, o bloque se impuxo nos barrios populares de Vigo e da Coruña, tamén, por exemplo, no centro de Santiago, eh, hubo un, un moi bo resultado urbano para o bloque, moi por riba do que consegue nas, nas municipais, sabéis, todo un fenómeno para o propio bloque que, de alguna maneira, en algúns sitios tamén sustituíu, pois, por exemplo, os bons resultados que tiveran no pasado o PSOE ou as mareas, non? Si, sí, eh, neses barrios en concreto, non? De, de Navia, non o PSOE, pero tamén noutros, eh, eh lembremos que hai, hai, hai algúns anos, tanto Podemos, en mareas, mareas, nas, nas eleccións municipais, tamén obtiveran un grandísimo resultado eh, o bloque eh, semella que en toda Galicia, en este caso nas cidades, foi quen de concentrar ese voto progresista, non? Eh, ese voto progresista que antes ou na, na, outras eleccións foi para, para outras candidaturas. Eh, en este caso, quen o sufrido pois foi un pouco sumar, non? Que non puido recoller o xa eh, limitado, non? O cativo voto que obtivera Galicia en Común hai 4 anos eh, e tamén o, o, o PSDG. Se vemos o, os mapas ah, das cidades divididos por seccións censuais, eh, vemos como, ainda que o, o, Partido Popular é, é o máis votado en, en casi todas as urbes, eh, sí si que na Coruña, eh, Vigo e tamén Santiago, nomeadamente, o bloque é quen de disputar esa hexemonía non? Eh, en certos barrios. Eh, tanto en Vigo, en a Coruña, en máis populares, como, como no centro de Santiago. Eh, eh, Non foi suficiente, non foi suficiente sobre todo porque eh, tanto o PP foi quen de mobilizar o seu electorado, xente que hai catro anos non votara polo, polo PP, agora sí que o fixo, como que... Eh, Prante ese ascenso do, do bloque, estiveron os descensos tanto de Galicia en Común, agora a Sumar ou, ou Podemos, como do, eh, do PSDG, non? que tamén baixou moito en todas as cidades, especialmente en Vigo, eh, Eurense, eh, coa única excepción un pouco de, de Lugo. Pois pues, moitos datos para analizar en todas estas pezas que estamos publicando e na nos queda alguna máis por publicar un excelente complemento eh, a reportaxe a Pede Rúa con estes números e estes mapas e tamén pois, pues, un, pues, moitas pistas nestes mapas, estes gráficos estas cifras para saber por, por onde pode ir o, o, o decorrer político do país, máis a pois, pues, conformación do Parlamento, desa nova maioría absoluta ben un novo ciclo electoral que, comece, que terá pois, pues, un, unha parada importante nas eleccións municipais do ano 2027, polo tanto, pois pues, moito que contar e moito que analizar tamén. Marcos Pérez Pena, compañero de Praza, como sempre, moitas gracias. Gracias a ti, David. Pois houbo moitas eleccións nunhas, moitas realidades nunha, e tamén uns cantos de veres pro, pro xornalismo, tamén para nós, sobre onde poñer o foco e como falar dos nosos barrios e das nosas cidades pois, máis alados lugares comuns. Ata aquí, este falase 58, o primeiro tras as eleccións e tamén o primeiro dunha nova xeira que temos o propósito de que sexa un chisco máis pausada e o desexo, por suposto, de que vos siga interesando o que aquí contemos. Nesta nova temporada tamén queremos lembrar que todo o que facemos, tamén este falase, tamén as reportaxes e as pezas de datos das eleccións son posibles grazas ao apoio das socias e socios de Praza.gal. Por iso, nesta nova temporada, igual que nas anteriores, vos pedimos que pasedes por Praza.gal barra Faite de Praza. Praza.gal barra Faite de Praza. Se o facedes, pois agradecémolo moitísimo. E ademais, como a sempre, lembra que ata 80% da túa chega por seres de praza venxe de volta na declaración da renda. Así, por exemplo, unha cota mensual de 10 euros que veche nun gasto real de 2 euros o xo mes. Todos os programas do Falase desta temporada, tamén das anteriores están en Praza.gal e tamén en iBox, Spotify, Google Podcast Apple Podcast e Podgalego Ato Bindeiro, moitas grazas pola escoita